presentación de experiencias a cargo de Álvaro Arizaga Castro, que ven da Escola Superior de Conservación e Restauración de Bens Culturais de Galicia. Entón, pois nada, sen máis, deixamos paso xa para que comeces. Gracias. Bueno, as horas non son as mellores, vou a tratar de resumir moitas cousas en moi pouco tempo. E esta é o meu centro, somos unha comisión, somos 3, a importancia do traballo en equipo. Empezaron 2 persoas, logo seguiu o equipo directivo, máis ou menos. Ao final estamos intentando traballar 3 persoas, non todas temos a mesma carga, non todas temos horas recoñecidas, por exemplo, en parte sí, en parte non, depende do ano. Pero bueno, nos apoiamos uns aos outros, nos especializamos nas tarefas e traballamos en común, e os meus compañeros Antón e Pablo, pois eso, fan tamén a súa parte e é un traballo de todos, non? Bueno, este é o meu correo, se alguén quere despois preguntar algo máis en concreto ou que sexa, en calquera momento. Vale, que somos? Pois, bueno, somos os centros raros, non? Os que estamos aquí. Somos os de réxime especial, cousas que non entran nas demais categorías, non? E realmente é complicado, e para nós tamén. Bueno, que somos? Somos un centro, no noso caso, moi descoñecido, porque todo o mundo coñece que hai escolas de idiomas, non? Pero no noso caso non. Entón, bueno, un centro que leva xa 30 anos en Pontevedra, desde o ano 1991, e temos unha única titulación, que é un grao. Podo poñer grau porque houve aí un problema, se podía chamar grau, se era título superior, houve unha sentencia do Tribunal Supremo, historias para non dormir que teñen que ver coas ensinanzas artísticas superiores, pero agora sí que se pode chamar grau. E é equivalente a universitario a todos os efectos, é o noso único título. Explico isto porque é importante poñer en contexto o centro, porque ao final os proxectos son de centro e, bueno, pues nós facemos cousas que seguro que outra moita xente non pode facer. Somos un centro único en Galicia. Isto é unha debilidade para nós, pero tamén unha oportunidade, de alguma maneira, non? Estamos, por si tedes curiosidade, ao lado da Facultade de Belas Artes. Esta é a Facultade de Belas Artes, este lateral Belas Artes é a universidade e nós somos xunta e somos aquel lateral de lá. Vale, se hai alguén de Pontevedra ou se coñece, hai outra entrada diferente e, de feito, o edificio non está comunicado por dentro. A universidade a un lado, xunta a outro, por desgracia. Actualmente solamente temos un grau, colaboramos con un máster na Universidade de Vigo no seu momento, agora mesmo xa non, somos un centro único. É un sistema académico moi peculiar porque en España convive un sistema mixto, esta titulación se imparte en universidades e en escolas, extrañamente. En Andalucía, por exemplo, son todas universidades. Sin embargo, en Madrid e en Barcelona hai as dúas vías. Bueno, a cuestión é que temos un título de grau equivalente universitario. E isto é moi importante porque nós estamos en estudos superiores, non estamos en ningún dos outros, non somos nin centro de adultos, nin somos... Nós estamos coas universidades dentro do Erasmus. E logo hai outra peculiaridade nosa, que é que, pese a estar en ensinanzas artísticas superiores, a conservación e restauración de bens culturais é científica. Temos clases de química, de bioloxía, de materiais, técnicas analíticas, historia da arte tamén, por suposto, hai talleres de conservación e restauración, laboratorios, pero somos científicos, entón estamos un pouco en terra de ninguén. Este é o noso principal problema. Non somos nin de letras nin de ciencias, somos ambas cousas. E estamos fora da universidade, entón temos problemas para acceder á investigación. E o que vou presentar un pouco, xa veredes, é como utilizamos o Erasmus Plus para investigar. O sea, estes recursos que nos caen, pues, de alguma maneira, entregalos para iso. Temos cousas en común coa ensinanza de formación profesional porque é un estudio moi ligado á práctica profesional tamén, hai que dicilo, non? Somos xente que sae e monta empresas, se fan autónomos, traballan. Entonces estamos aí un pouco, como dixen, entre varios mundos, non? As dificultades, empezo polas dificultades. Bueno, a propia situación do patrimonio cultural é complicada e non hai recursos, xa empezando por aí. Hai unha concienciación social progresiva, pero bueno. Despois, hai unha indefinición legal, ese outro problema moi noso, que é unha figura que non está moi recoñecida, e dentro de Europa é o problema de que as titulacións non son moi equivalentes entre sí. Hai zonas, hai países onde hai academias de belas artes, hai países onde son universidades. Entón, nos costa moito atopar o recoñecemento de créditos, atopar as maneiras de relacionarnos con outros centros, pero fomos conseguindo pouco a pouco. E, finalmente, bueno, é un problema de que competimos coas universidades e nós somos un centro de 20 profesores
20 alumnos máximo en primeiro curso, o sea que, bota de contas, temos en torno a 100 alumnos, máis ou menos, 80, 100, por aí. Somos un centro moi pequeno, somos unha facultade que depende da Xunta e estamos loitando con universidades que nos superan totalmente en dimensións. Entón, eso é un pouco a nosa situación. A virtude que tiñamos era que nos tiñamos unha experiencia internacional previa bastante activa e tiñamos, por exemplo, moitos contactos con Sudamérica, con moitos centros de prácticas internacionais xa desde o principio da escola, do ano 91. E participábamos en moitos proxectos interinstitucionais coas universidades, por exemplo, a Universidade de Vigo, a Universidade de Santiago tamén, etc. E a de Coruña tamén. E a virtude tamén, como centro pequeno, que isto tamén o temos todos os que estamos aquí, é que, sendo un centro pequeno, estamos sobrefinanciados. É dicir, as universidades teñen moita financiación, pero se se fai ben, realmente temos financiación para mover a todo o profesorado e todo o alumnado todos os anos. Se o facemos ben. Outra cousa é que damos abasto e que levamos todo o papeleo, pero realmente poderíamos chegar a facelo. O sea, realmente eu creo que o programa Erasmus fomenta a centros como o noso, e iso, bueno, pues, por unha vez, non? E logo a oportunidade foi tamén que, bueno, houve un grupo de profesorado moi activo que nos puxemos en común e os que non están na comisión tamén axudan, e logo houve casualidades, por exemplo, acabamos en Albania, que vos vou a presentar agora, por unha casualidade, pois porque había unha alumna que era galego-suiza, que estaba con a Universidade de Xenebra, estaba traballando ali, tiña un contacto, e aí empezou todo. A veces as casualidades son as que dan a chispa para que empecen os proxectos, non? E agora as dificultades. Vale, problema, que traballamos horas libres, todas estas, que non temos persoal administrativo especializado, unha persoa que traballa en administración fai o que pode, pero, por exemplo, pues, podemos encargarlle certos traballos, pero outros non. Entón, nos falta persoal administrativo, que nos solucionaría moito, non? Temos complicacións para atender ao alumnado para darlle vivenda. As universidades dan residencias, non, para dar cursos de idiomas, para conseguilos, todo facemos nós, non? Para a atención á diversidade. Outra dificultade que nos está pasando un pouco é que, ao final, pides, e a ver quen gasta todo eso, sobredimensionamos. Mala praxe involuntaria, quero decir que pois a veces se te escapa un papel e vives angustiado, como me fa unha avaliación, este acordo, as datas non están ben, asinamos tarde, o que sei. E, bueno, de momento non pasou nada, pero é un risco grande, porque se manexa moita cantidad de dinero. E logo, bueno, en caso de seguir crecendo, quero decir que non podemos optar a proxectos universitarios de verdade, esa é a nosa principal limitación. Hai proxectos que directamente nós non podemos asinar, ten que ser a Xunta, e xa nos está pasando. E, finalmente, bueno, o Erasmus é un parche, pero non nos soluciona de todo as necesidades investigadoras. E a conclusión é que, no fondo, unha cousa que leva defendendo moito profesorado e moitos centros en toda España de ensinanzas artísticas é que necesitamos pasar á universidade. Pero, bueno, este é outro tema que non vou entrar agora, pero quede aí. Os beneficios para o centro. Vou facer un resumen moi breve dos nosos proxectos. Basicamente, temos K103, mobilidade dentro de Europa e países tipo Islandia, Noruega, tal. E temos mobilidades de estudos con Porto, Turín, L'Aquila, Bologna, París, Tours, Francia e Italia, basicamente, e, bueno, sobre todo Portugal, Italia e algo de Francia. Temos mobilidades de prácticas con moitísimos centros, a verdad, para o tamaño da nosa institución, e hai que decir que o noso alumnado realmente funcionou. E hai alumnado traballando en museos, pois no Victoria and Albert Museum en Londres, por exemplo. Hai alumnado na Getty Conservation Institute en Estados Unidos. E isto é, en parte, produto do alumnado, do seu traballo, pero tamén produto da internalización do profesorado e do centro. E a virtude que tivemos foi que participamos en un consorcio de artes. O meu consello é que vos aliedes con xente que se pareza a vos, que teña cousas en común. Entonces, gracias a Amador Ordóñez, organizou un consorcio de centros artísticos que lideraba a Escola de Arte e Deseño de Ourense. Organizaron un consorcio e isto foi o inicio de todos os nosos... Bueno, todos non, pois xa tiñamos K103, pero de todo o demais, sí, non? E son institucións artísticas de toda España. Gracias a eso, pois tivemos convenios e mobilidades de momento con estes 3 países, Albania, Xordania e Camboya. E iso nos axudou a organizalo todo, non? E despois a casualidade que xa vos mencionei, que unha alumna andaba por ali por Albania, e nós non pintábamos nada en Albania, e ali acabamos.
E nada, ahora a novidade é Camboia, que temos que desenvolver tamén, xa tivemos profesorado visitante, e, bueno, aí nos iremos, claro. A onde vamos? Pois, onde hai recursos. Países en desenvolvemento, países, pedimos para México tamén, pedimos para outros países e non nos deron. Onde te dan? Os lugares que non queren ninguén, con perdón, os lugares que teñen moita financiación, e Albania en concreto, polo tema da súa futura integración dentro da Unión Europea. E temos proxectos K107 do 2018, 2019, 2020. Problemas, encabalgan os proxectos. E o eterno problema de que, a ver, isto que proxecto iba? Isto aquí, isto acá, non? E manter ficheiros con cada proxecto. O sea, é flexible, pero é un sistema un pouco caótico. E nada, a nosa vontade é que isto colabore na conservación do patrimonio e temos esas dificultades de que o alumnado non podemos enviálo a calquera sitio. Se fose outro tipo de titulación, máis fácil, pero conservación e restauración hai países directamente nos que non existen. En Albania non existe, entón non podemos enviar alumnado en estudos. E logo aproveitámoslo para organizar proxectos de intervención. Esta outra historia, tamén, gracias aos nosos contactos en Albania, organizouse un proxecto centralizado, construcción de capacidades, isto é o que nós non podemos asinar. Isto rompeu unha pandemia polo medio, pero basicamente é para crear esa disciplina en Albania. Ese é o obxectivo, liderado pola Universidade das Artes de Albania, con participación de socios de Bolonia, Urbino, socios albaneses e de Galicia nós. E a verdade é que é un proxecto, nos rondamos, por poñer cifras, temos proxectos K107 en torno a 80.000 euros, e este é un proxecto de 900.000 euros. Vale, sí, é un proxecto centralizado a lo grande. A nós nos cae nada, unha porcentaxe mínima deso, nos cae moi pouco, pero é un gran proxecto. E caemos aquí case de casualidade, xa vos digo, o sea que non é tan difícil en realidade. O problema é que a Unión Europea non nos considera entidade legal independente, entón non podemos asinar nós, asina o director xeral, e iso complica todo, vale, non é por culpa do director xeral, pero realmente complica todo os trámites. E, máis cousas que non me quero enrollar. E o noso novo proxecto, o novo proxecto cambia todo, cambia as ferramentas, cambia todo, cambia todo. Entonces, hai cousas que antes facíamos e que agora temos que cambiar o chip. Entón é difícil porque durante un tempo van a convivir ambas cousas. E a gran novidade deste último tempo é que conseguimos, ademais, ser coordinadores dun consorcio de patrimonio cultural, que chamamos así Herdade, no que coordinamos a nosa escola, participa coas 3 universidades, os laboratorios de técnicas analíticas, de arqueometría, de disciplinas asociadas non teñen conservación e restauración. Ningún dos nosos socios ten conservación e restauración, pero colaboran con nós. E en cousas que xa levábamos colaborando moito tempo, a Facultade de Minas, que son xeólogos, colaboran con nós, por exemplo. O Consello da Cultura Galega e o INCIPIT, que é un laboratorio do CSIC, que está aquí, o Laboratorio de Arqueoloxía da Paisaxe do CSIC. E, para nós é un desafío moi grande isto e a ver que pasa. Estamos iniciando, ainda non iniciamos, de feito, pero xa non lo concederon. E agora moi rápido, non sei canto me queda, 5 minutos. Aí non funciona máis. Vale. Moi rápido, vou a contar 4 cousas de Albania, porque, é o noso proxecto. Esta bandeira parece que asusta, verdad? É o Imperio Austrohúngaro de fondo, é esa idea, non? É moi común en países de Centro Europa, nos parece que mete medo, pero non. É un país que, aparte da súa bandeira, é un país bastante curioso, que temos moitos prexuizos. Entón, o Erasmus Plus axudounos a romper prexuizos, a chegarnos a unha cultura diferente, coa que descubres que tes moito en común, que tes unha proximidade, incluso a nivel de, non sei, non te entendes, eles non falan inglés, algún sí, pero quero dicir que hai moita distancia lingüística, pero hai moita proximidade física e cultural, non sei como explicar. E é un país que é europeo 100%. Que pasa? Que estivo aillado históricamente, políticamente, pero é europeo 100%, é tan europeo como a nós. O que pasa que non pertence á Unión Europea, pero é tan europeo como a nós, está aí detrás da bota de Italia. E é un país, ademais, moi unitario, porque está aí rodeado por esas montañas balcánicas e ese val que se forma aí debaixo. E, o seu tamaño é un pouco equivalente a Galicia, a súa poboación é un pouco equivalente a Galicia. Entón, Galicia e Albania temos aí certos paralelos, non?
E nada, todo empezou pola parte de arqueoloxía. En arqueoloxía tiñamos moitos contactos, esta alumna que estaba ali era arqueóloga, o sea, conservadora, restauradora de arqueoloxía. A Universidade de Xenebra, o Instituto Albanés de Arqueoloxía, estaban traballando neste xacemento, que é un xacemento helenístico, ten parte bizantina e tal, era unha excavación, necesitaba un laboratorio. Os suizos pagaban alumnos nosos para prácticas á marxe de Erasmus, e entonces nos sumamos a eso a nosa colaboración Erasmus. Participamos profesores, enviamos máis alumnado, e a verdade, bueno, este foi o inicio de todo. Está no sur de Albania, cerca de Corfú, aí abaixo, bueno. E é unha zona que, aparte, bueno, Albania se está botando o turismo, realmente está convertendo en un país turístico, e, claro, a restauración, a conservación do patrimonio interesalles moito, non? Neste sentido. E, bueno, poño, pois, eso, tamén para motivar, non? Porque non todo... Traballamos moitísimo, pero tamén viaxamos, tamén o pasamos moi ben, e é un lugar extraordinario que quedou aí aillado, porque isto era unha antiga base militar da OTAN, e entonces o xacemento quedou aí impoluto, intacto, e é o que están excavando os suizos. E suizo-albaneses, é un proxecto conxunto, non é arqueoloxía colonial, vale? É un proxecto cooperativo, de igual a igual, e, bueno, un entorno extraordinario, xeográficamente é un país extraordinario, non? E gracias a eso, gracias a ir de visita, gracias á flexibilidade da Universidade das Artes, que dixo, sí, vide de visita, pero non pasa nada, ainda que vaiades ali de visita, ainda que non teña nada que ver con nós, ide igualmente. Nos deron flexibilidade e iso nos axudou a desenvolver despois os outros proxectos. E entón, nada, visitamos outros xacementos arqueolóxicos, como isto, que é unha especie de dolmen que teñen aí, unha cousa única, é o único de todo o país, en realidade non é un dolmen, pero é unha cousa bastante extraordinaria a nivel natural. E, finalmente, conseguimos integrar a un dos nosos profesores, máis investigador, Fernando Carrera, en un proxecto de restauración de arte rupestre. Aquí temos moito arte rupestre, ali tamén está empezando a sair, e aí, nesa zona que se ve aí, onde sube esa pista, hai unha canteira, e detrás hai un xacemento que está debaixo desa visera de rocha caliza, está aí dentro, e é un xacemento que era importante para o país, xa era un sitio un pouco simbólico do país, e, bueno, aí debaixo está esa canteira que vedes, e o problema foi que, bueno, a canteira é bastante agresiva, entonces, bueno, hai un problema de xestión cultural aí importante, que pasa con esa canteira, e, bueno, en teoría, o xacemento non va a comer, pero previamente se dedicaronse a pintar, rascar, non sei que, facía falta unha intervención de documentación, de conservación, de restauración, e os profesionais que tiñamos na nosa escola coincidía que iban, era casualidade tamén, este é un dos nosos sitios, o sea, temos moita experiencia neste tipo de traballos, entonces nada, isto é como está, e isto é con técnicas digitais, aí son pinturas prehistóricas, neolíticas, da idade do bronce, por aí, non? E eso, todo rascado con nomes dos pastores que vivían por ali, e debaixo hai isto. E isto é unha tontería, isto é unha técnica digital que é unha tontería, pero, bueno, ir ali, facerlle a foto e difundilo, pois é importante, non? Vedes que hai zonas rotas, e aí estamos, estivemos un ano, despois quedou un pouco parado, chegou a pandemia, quedou paralizado. O proxecto sostivose gracias ao Erasmus, participación do alumnado e do profesorado, pero queda moitísimo por facer. E eso, o Erasmus non nos soluciona todo, o Erasmus nos dá unha pequena parte, pero nada máis, non? E nada, e visitamos outros moitos lugares, poño unha foto, este é un xacemento tamén helenístico, poño a paisaxe, non poño o xacemento, pero... E nada, lugares, monumentos naturais increíbles, isto que vedes aí, fixaderos aí, bueno, pues, vedes aí os arqueólogos, ¿no? Bueno, pues é unha formación natural, que hai que declarar monumento natural, está ao lado do xacemento arqueolóxico. E, bueno, é un país, o sea, axuda ao desenvolvemento, non sei se dicilo así, porque en certas cousas nos dan 100.000 voltas, pero, bueno, é un país por coñecer. E logo ten un patrimonio etnográfico increíble, e o Ministerio de Cultura se mollou para organizar un taller de conservación de pintura mural, no que participou tamén nunha igrexa, en unha cidade que é Patrimonio da Humanidade, alumnado e profesorado noso, con xente de ali tamén. E a ministra de Cultura, pois, deu os certificados. O sea, que realmente o país está colaborando de cheo con nós. Un país pequeno a veces é moito máis fácil que un país grande, non?
E nada, é un país curioso, extraordinario por moitas razóns, eso, saindo dunha dictadura, dunha situación difícil, certas cousas se parece a España nos anos 80, vale? Un pouquiño así, non? Saindo de unha situación tal, botándose o turismo de masas, todo isto, non? Moitas religións xuntas, non sei, unha cousa curiosa. E nada, finalmente, porque creo que agora sí xa debo de ter rematado, fundamental as redes. E aquí temos nós temos unha actividade moi importante de difusión gracias a nosa, bueno, a persoa que xestiona as redes na nosa escola. Nos costa difundirnos porque é un traballazo increíble, pero é fundamental. E isto foi o que nos deu tamén a repercusión para poder desenvolver todo isto, non? Entón, bueno, se tedes curiosidade, podes buscar as nosas redes, Facebook, Twitter e YouTube, é quizáis o que máis se move, Instagram tamén. E nada máis, moitas gracias. Se vos parece ben, podemos pasar agora a seguinte presentación e imos ter tempo